pero... Bueno, moitas gracias, Rocío, por facernos soñar esta dimensión tan increíble de que nunca non hai final para a sofisticación da obra completa e global do obradoiro do mestre Mateo no Pórtico da Gloria, na catedral en xeral. É realmente sorprendente. Hai algo de preguntas agora, me parece. Sí, hai preguntas agora. Non hai preguntas, que non hai tempo. Ah, perfecto, vale, perfecto. Moi ben, pois Rosario Porto, bueno, presentación moi breve, pois outra xoia da nosa universidade, unha gran investigadora formada en Santiago, con unha carreira internacional tamén moi prestixiosa, especialista en códices, como demostrará hoxe, simplemente googleena e lean todos os artículos que publicou, que sempre son increíblemente enriquecedores. Actualmente é investigadora Ramón e Cajal no Departamento de Historia da Arte da Universidade de Santiago. Moitas gracias. Bueno, moitas grazas. En primeiro lugar, quería agradecer o convite ao Consello da Cultura Galega, o Concello de Redondela pola súa hospitalidade e, por suposto, tamén a Francisco Prado por reunirnos a todos aquí. Eu vou falar, como di o título da miña presentación, da historia de Troia na Galicia medieval, do impacto, da paixón e da conexión emocional que este relato da Guerra de Troia tiña para a nobreza e as elites culturais do Reino de Galicia na Baixa Idade Media. En este senso, como dicía tamén Rocío e como dicía a presidenta do Consello, é sempre moi emocionante estar aquí nesta illa de San Simón, que é un espazo poético e poetizado por unha banda, pero pola outra tamén é un lugar que garda a memoria do terror da represión franquista. Comento isto ao fío de que, claro, eu vou falar da guerra por excelencia, da tradición europea, a Guerra de Troia, pero ao mesmo tempo tamén vou falar doutra guerra fratricida que ten lugar no século XIV, o enfrontamento entre Pedro I e Enrique II de Castela, que está entreverado na historia dos tres manuscritos dos que vou falar. Puxenlles só as siglas polas que os coñecen os filólogos, A, B e G, por crear un pouquiño de suspense. O que temos á esquerda é un códice rexio en castelán. O que temos á dereita de todo é un manuscrito destinado a un noble galego, en galego. E, curiosamente, o que temos no medio é un manuscrito que comeza sendo rexio e acaba sendo aristocrático, comeza en castelán e acaba rematándose en galego. Estes tres manuscritos, dun xeito ou de outro, como veremos, están relacionados con Galicia e nos dan unha idea da importancia desta materia de Troia e, en xeral, da materia clásica para a cultura galega medieval. Agora sí, estes son os tres manuscritos que víamos antes en pantalla. O primeiro, a Crónica Troiana de Alfonso XI, que se preserva no Escorial, un luxoso manuscrito rexio, rematado en Sevilla en 1350, destinado ao rei Afonso XI, o gran vencedor da batalla do Salado. O segundo é o que coñecemos como historia troiana bilingüe, precisamente, por esa convivencia de castelán e galego, que neste momento está preservado na Biblioteca Menéndez Pelayo e que ten unha historia moi azarosa da que falaremos, porque probablemente se fixo para o rei Pedro I, é dicir, para o fillo de Afonso XI, tal vez en Sevilla, que era o lugar no que o rei tiña partidarios, e que probablemente quedou incompleto no momento no que se declara a guerra aberta entre os dous irmáns,
e que, bueno, xa fose antes ou a propia morte do rei, queda sen rematar. Por circunstancias que aínda non sabemos, este manuscrito acaba probablemente nas mans dun persoeiro da aristocracia galega, Nuno Freire de Andrade, mestre do Cristo, da Orde de Cristo de Portugal, e probablemente con motivo das guerras, chamadas guerras fernandinas, polas que o rei de Portugal intenta defender os seus dereitos aínda non a coroa de Castela ou polo menos o control sobre o territorio galego, pois probablemente nese contexto é cando este Nuno Freire remata este proxecto rexio inacabado. E por último, ese outro manuscrito aristocrático galego corresponde á chamada Crónica Troiana Galega, que neste momento está na Biblioteca Nacional en Madrid, pero que foi copiado tal vez en Pontedeumo, en Betanzos, en algún dos lugares vencellados o dominio de Fernán Pérez de Andrade, o famoso Fernán Pérez de Andrade, o Bo. Como ven, estes tres manuscritos non é só que transmitan un texto similar, non é igual, xa veremos, non é que os tres conten a Guerra de Troia, senón que ademais están interconectados entre eles por todas estas relacións persoais. Temos un pai, un fillo e dous irmáns. E veremos eso ao longo da miña intervención, como as vicisitudes históricas que lles toca vivir a estes personaxes explican a historia destes códices e mesmo a propia existencia destes códices. Pero antes diso quería facer dous comentarios. O primeiro ten que ver coa a propia natureza das elites aristocráticas galegas e da súa cultura, porque estamos a falar dunhas elites ata certo punto desterritorializadas, é dicir, que pola súa propia trayectoria vital e política, moitas veces as súas vidas o eco, a súa pegada, deixanse notar non só no territorio galego en sí, senón no territorio do Reino de Castela e do Reino de Portugal, que é a particularidade da nobreza galega, que tanto pode ir para Castela ou ir para Portugal. Proba diso este manuscrito, como lles dicía, da historia troiana bilingüe. Á esquerda o folio está en castelán, á dereita o folio está en galego. A convivencia de linguas tamén nos fala da interconexión cultural entre os reinos ibéricos. O segundo aspecto que quería mencionar antes de afondar no estudo destes manuscritos é que, claro, estes textos dos que falamos ocupan un lugar moi especial no conxunto das reelaboracións peninsulares do ciclo troiano. En ese sentido, non é de extrañar que nos últimos 40 anos Galicia, e máis especificamente a Universidade de Santiago, se teña convertido no elemento de renovación dos estudios sobre a recepción da tradición clásica na Idade Media hispana. Todo isto comeza precisamente coa edición que fai Ramón Lorenzo da Crónica Troiana Galega no ano 85. Este traballo, que é exemplar desde un punto de vista filolóxico, crea uns alicerces sólidos para os que traballar, e serán outros investigadores máis novos os que realmente revolucionen todo este panorama. E quero destacar as figuras cruciais de Helena de Carlos e Juan Casas Rigal, que van publicar os traballos dos que bebemos todos os que vimos máis despois. E tamén corresponde a eles o mérito de ter fundado a revista troiana alexandrina, ao redor da cal agromaron ata o día de hoxe
moitos estudos da seguinte xeración de investigadores entre a que eu me inclúo, xunto a outros compañeiros como Clara Pascual Argente e Ricardo Pichel. E se menciono os seus nomes é porque realmente levamos traballando xuntos os últimos 15 anos en unha historia de traballo e amizade, e realmente o que vou presentar aquí é case unha especie de aportación colectiva. Eu xa non sei onde remata o meu traballo e comeza o deles, porque está tan totalmente imbricado. Así que, bueno, en calquera caso, eso, o que vou presentar aquí tamén en parte é deles. Antes de comezar, quería un pouco ver que é o que nos din estes manuscritos da súa propia historia, porque é unha historia enrevesada. E o que nos din os manuscritos ás veces incluso a fai máis complicada. E agora veremos por qué. Imos empezar realmente polo final, que é o último folio da Crónica troiana galega. Ese último folio resulta moi extraño, porque o que se nos di aquí é que este manuscrito foi copiada para o moi nobre, moi excelente Alfonso, rei de Castela de León. Entón é como, isto que é? En realidade, isto é un falso colofón, porque o colofón real, o que nos dá información sobre cales foron as circunstancias no que se fixo este manuscrito, está realmente antes, está no medio do libro, de feito insertado dunha maneira un pouco trapalleira, porque está despois, é un folio que foi borrado, e aí se incluiu o verdadeiro colofón, que di o que teñen abaixo. Este libro foi acabado a 20 días andados do mes de xaneiro, era de 1411 anos, e eu, o dito Fernán Martins, clérigo, rogo e peso polo amor de Deus e por salvamento de súas almas en penitencia dos seus pecados a cuantos este libro viren ou oíren, que digan pola miña alma un Pater Noster e un Ave María e a honra de Deus Padre, de Deus Fillo, de Deus Espírito Santo, que me queiran perdoar, a Virxe María, Bueno, en fin. Quen era este Ferrán Martins? Ferrán Martins era o clérigo capelán de Fernán Pérez de Andrade. Temos aquí unha data que nos sitúa a copia deste libro no ano 1373. Entón, que é o outro colofón? O outro colofón é a copia do colofón da Crónica troiana de Afonso XI, é dicir, do manuscrito rexo do que falábamos antes, e o que se copia aquí é o que temos no último folio dese manuscrito de Escorial. Este libro mandou facer el moi alto e moi noble, moi excelente rei don Alfonso, fijo el noble rei don Fernando da Reña de doña Constanza, foi acabado de escribir e de historiar no tempo do rei don Pedro, o seu fillo, porque xa para aquela altura Afonso morrera uns meses antes no sitio de Xibraltar. E, curiosamente, o Códice de Fernán Pérez de Andrade ainda inclúe a suscripción do propio copista. Nicolás González, escribando os seus libros, lo escribiu por su mandado. Podeno ver aquí abaixo, na última frase. Que sentido ten isto? Pois o sentido que ten é vincularse coa memoria do glorioso rei Afonso XI, o rei antes dese enfrontamento fratricida entre Pedro I e o seu irmán Enrique. Como veremos, Fernán Pérez de Andrade tomou partido por Enrique. Claro, esta evocación desa memoria do rei Afonso XI ten que ver tamén coa evocación da memoria gloriosa daquela corte, da que podemos ver así como unha especie de espello idealizado nesta representación da cidade de Troia do propio Códice Rexio, no que se ve esta corte como paradigma da cortesía, do lecer aristocrático. Vemos aquí a todas estas damas xogando o xadrez, os dados, etc. Este manuscrito teríase concebido para
ese momento de culminación non da tarefa conquistadora de Afonso XI, que quedou interrompida pola súa morte da peste negra no cerco de Xibraltar. Pero a historia non foi como debería, digamos, pero pensemos que este manuscrito estaba destinado a glorificar ese grande esforzo de conquista. A historia da Guerra de Troia é unha historia de conquista tamén. E, ademais, un exemplo para todos eses cabaleiros os que, de algún xeito, o rei conseguiu magnetizar nesta empresa de conquista. Ben, que ocorre? Que, en realidade, esta historia é ainda máis complicada. E se vemos o que é o estemma das distintas versións, o que vemos aquí é que, en realidade, esa versión, esa crónica troiana de Afonso XI, é, en realidad, unha traducción ao castelán dunha perdida prosificación probablemente galega, da súa fonte orixinal, que é ese poema, o Román de Troa, que é un poema escrito a mediados do século XII e que é a versión máis famosa do relato troiano na Idade Media. É dicir, que temos un manuscrito galego copiando un manuscrito castelán que a súa vez está sendo a traducción dun orixinal perdido galego, camiños de ida e volta. Isto foi precisamente o que descubriu Ramón Lorenzo ao facer a súa traducción, a súa edición, porque había seccións no texto galego que eran perfectamente coherentes, mentres que na versión castelá eran incoherentes porque o copista non entendía o que estaba copiando. Ben, que ocorre? Para complicar estas xenealoxías que os propios libros inventan, se vamos ao terceiro manuscrito, o manuscrito de Santander, esa historia bilingüe, na parte castelá, o que temos é esta imaxe. O rei Afonso XI mandando traducir de francés en castelá directamente, obviando esa versión galega, este texto. Ben, para explicar esta imaxe podemos pensar ou ben que o rei se arrogou un mérito que non tiña, e isto nos falaría en realidade da influencia cultural desa nobreza galega na corte aínda nunha época relativamente tardía, de mediados do século XIV, ou pode suceder, aínda máis interesante, que o mellor esa versión galega intermedia non era unha versión moito máis antiga, senón unha versión que se fixo tamén na corte de Afonso XI. Esta é a última teoría precisamente presentada por Clara Pascual Argente. É dicir, que o peso desa cultura galega na corte de Afonso XI aínda sería máis intenso, non sería unha cousa retrospectiva, sería algo aínda vivo. Ben, que ocorre nesa historia troiana bilingüe? Este manuscrito, máis aló desa miniatura que podemos considerar real ou inventada, non nos di nada, en realidade, sobre as súas circunstancias de elaboración. Pero aquí sí o análise do texto e das imaxes que aínda quedan, o que nos contan é que, en realidade, a parte castelá non copia o mesmo texto exactamente que a do Códice Rexio, como poderíamos pensar, sendo dous códices rexios en castelán sobre o mesmo texto, porque o que fan quen queira que estivo detrás da elaboración deste manuscrito é amplificar esa historia da Guerra de Troia con información atopada noutras fontes, nomeadamente a xeral historia de Afonso X, que ten moitísima información mitolóxica e é algo no que aquí se completa. E aquí á esquerda teñen a historia da infancia de Paris, o fillo de Príamo, que non se conta na crónica troiana de Afonso XI, pero que aquí sí. E que pasa coa versión galega? A versión galega tampouco ten nada que ver realmente coa versión galega de Fernán Pérez de Andrade, porque tamén, estudando o texto, a conclusión a que chegou o seu editor Ricardo Pichel é que realmente quen queira que traballase para este Nuno Freire de Andrade o que tiña era o Códice Castelá en moi mal estado e o que fixo foi, digamos, restauralo como puido, e o que fixo simplemente foi traducir o galego, que sería a súa lingua nai, o texto que tiña en castelá. É dicir, é unha nova traducción.
Como ven, todo isto é unha historia moi enrevesada, que ten o seu eco tamén nas propias vidas non manuscritas e os itinerarios seguidos por estes códices. Claro, a primeira pregunta que nos podemos facer é por que 3 historias de Troia producidas nun algo cronolóxico tan limitado e nun entorno que ata certo punto é tamén limitado, porque estamos falando da corte de Castela e desta nobreza galega. Pois aquí o que quizás non deberíamos facer é ler o que nos di Afonso X sobre por que Troia é tan importante. Entón, o que di o rei na Xeral de Historia di: e destas cidades de los sos fechos vos habremos a fablar mucho en esta historia, porque el so fecho fue muy grande, maravilloso, que salvo en de las 7 maravillas que acontecieron en los comienzos de las 6 edades, mayor fecho que el de Troya non lo hubo ni lo ha hoy aún en el mundo, camagüer que fue ella destruida, pero en el destruimiento tantas gentes se ayuntaron, e tan nobles e tantas otros sí las mortandades que se ficieron y que non fueron mayores ni más maravillosas en outra partida del mundo. É dicir, a Guerra de Troia é o momento máis crucial da historia da humanidade. Pero aparte, que sucede coa Guerra de Troia? Que neste relato cabe todo. Evidentemente é unha historia de guerra, polo tanto, quen estea interesado na descripción de batallas vai ter batallas para dar e tomar, o sea, que decir, pode atopar ali toda clase de exemplos cabalerescos, de proezas militares, etcétera. Tamén ten un feito como a caída de Troia, unha grande cidade, un grande imperio, que invita a reflexión sobre a caducidade dos poderes humanos. Tamén está cheo de exemplos morais. Actuou ben o rei Príamo, foi Aquiles un bo guerreiro asasinando a Héctor polas costas, como contan as versións medievais, etc. Logo, por suposto, é unha historia que aínda hoxe nos conmove e conmovía fondamente ata as lágrimas os lectores medievais, porque temos episodios desgarradores, a raíña Écuba que vai perdendo pouco a pouco a todos os seus fillos, a Héctor que acaba toleando de dor coa morte da súa filla Políxena, é dicir, aquí está todo. E logo, ademais, para os lectores medievais, a Guerra de Troia tamén introduce outros elementos. Por unha banda, é un espazo maravilloso, virtual, no que pensar toda clase de maravillas e prodixios da antigüidade. Desde a Idade Media se imagina a antigüidade como un lugar, un tempo no que existían toda clase de prodixios que os contemporáneos xa non poden alcanzar. Hai descripcións dos palacios, dos entornos palatinos da cidade de Troia, feitos con pedras preciosas, con marcos de ouro e prata, con autómatas, con cousas prodixiosas. As tumbas dos heróis troianos mortos son prodixios de enxeñería, o corpo incorrupto de Héctor. É dicir, hai toda unha serie de cousas que tiñan que ser realmente fascinantes para os lectores medievais. E logo tamén, nas versións medievais, créanse moitísimos episodios de carácter sentimental. Entón, por exemplo, neste Román de Troia, neste poema que é como a versión medieval por excelencia da Guerra de Troia, por exemplo, tamén se fala moito de amores non correspondidos, amores traizoados, están as historias de Briseida, que na materia de Troia original era unha escrava que Agamenón rouba, digamos, a Aquiles, por iso a cólera de Aquiles, etc. E aquí toda esa historia convírtese nun elemento fundamental da trama. Briseida pasa a ser unha dama troiana, unha dama grega que ten, unha dama troiana, unha dama troiana que vai namorando sucesivamente
o troiano Troilo e o grego Diomedes, é dicir, é o exemplo da inconstancia das mulleres, etc. É dicir, en Troia cabe absolutamente todo, non? Por eso a historia de Troia se pode contar de tantas formas distintas, por eso na historia de Troia se poden crear toda clase de acenos e de énfases, non? Que ocorre tamén coas versións medievais, non? Coa tradición da que forman parte estes tres textos. É unha versión da Guerra de Troia histórica, entre comiñas, é dicir, os lectores, non, como din no prólogo da Crónica Troiana, non, son aqueles que queren ler realmente o que pasou na Guerra de Troia. Non o que contou ese tal Homero, que ao final viviu 800 anos despois e non sabía nada e ademais meteu os deuses pagáns e todo eso é unha trangallada. Non? Entón, realmente eso, non? Quen queira saber realmente da Guerra de Troia ten que ler este texto, porque o que nos di Benoit de Saint-Maur, o autor do Román de Troyes, e o que repiten nestas versións peninsulares, é que o que eles van contar son os relatos de dúas testemunhas presenciais. Unha que escribiu dende o lado dos troianos e outra que escribiu dende o lado dos gregos, Dares e Dictis, de tal xeito que o que temos aquí é un relato que se presenta como eso, realmente o que pasou, non? Co cal, pois eso, non? O sea, os lectores medievais non botan de menos a Homero porque o que teñen é mellor, non? Ben, vou falar agora un pouquiño de cada unha destes manuscritos, en realidade, fundamentalmente, do Códice Rexio e do Códice de Santander, o bilingüe, porque son os dous ilustrados, son os que realmente resultan máis atractivos, e imos ver ata que punto eso, contando a mesma historia, non cos mesmos materiais, os códices resultantes e as historias que nos contan son moi distintas. A Crónica Troiana de Afonso XI é un códice de grande formato, non é tan grande como Tumboá, pero casi, non? Está feito eso en pergameo e conserva actualmente 70 miniaturas, probablemente tiña 3 máis. Porque o que pasa con este manuscrito, lamentablemente, aínda que é unha das grandes xoias da miniatura hispana, probablemente o libro máis extraordinario despois dos producidos no entorno do rei Afonso X, e non haberá nada nin remotamente comparable ata tempos dos reis católicos. Realmente o que se lle sucedeu a este manuscrito é que foi moi danado cando a principios do século XVI os comuneros poñenlle sitio, isto é unha historia de sitios e asedios, o Alcázar de Segovia. Entón hai un incendio e este manuscrito queda lamentablemente moi danado. Pero, as imaxes que conservamos como estas dan unha idea do esplendor, de como este manuscrito debía de ser como ver en 3D, a Guerra de Troia debía de xerar unha especie de experiencia inmersiva entre aqueles que tivesen acceso ao Códice Rexio. Como non podía ser de outro xeito, se pensamos que este é un manuscrito para un rei conquistador, un rei, ademais, que é ordeado cabaleiro polo propio apóstol Santiago en Compostela, en conexión con todas estas cuestións das que falaba Rocío antes, un rei que instrumentaliza a cabaleiría, coa creación dunha orden de cabaleiría, a orden da banda, que instrumentaliza toda esta ideoloxía cabaleiresca para non volcar as forzas da nobreza na expansión cara a Xibraltar. Non é de extrañar que desas 70 miniaturas a máis grande parte delas estean adicadas á representación de batallas, con todo tipo de detalles, por exemplo, da esquerda o asedio á illa de Ténedos, que é o primeiro
punto do territorio de Troia ao que chegan os gregos, e vemos que ata hai figuras que están no acto de caer dende as torres, mortas, é unha representación absolutamente vivaz e vibrante deses enfrontamentos. Outro aspecto que tamén está moi presente é o da lectura exemplar, de como tamén os feitos destes gregos ou troianos poden servir de axuda para reflexionar sobre os propios actos e formar o rei e a esta clase dirixente na toma de decisións. Así, por exemplo, tamén teñen moito desenvolvemento as historias dos gregos despois do regreso, despois da destrucción de Troia, cando regresan aos seus lugares de orixe e teñen que enfrontarse moitas veces a complexas situacións políticas nas que teñen ás veces que tomar a xustiza pola man. Entón hai esta reflexión sobre isto estivo ben, non estivo ben, etc. Traio aquí esta imaxe que é o final da historia de Pirro, cando mata os seus tíos para devolverlle a coroa ao seu avó Peleo. Pirro é o fillo de Aquiles. Traio porque aquí tamén podemos comparala con un manuscrito italiano, máis ou menos contemporáneo. Creo que as semellanzas entre ambos, a pesar de que o estilo sexa diferente, son bastante patentes. Isto nos di que nesta corte de Afonso XI están buscando modelos moi recentes, moi de vanguarda nese momento, para contar esta historia de Troia. O curioso é que este uso deses modelos italianos é selectivo, porque se eses manuscritos italianos contemporáneos se caracterizan por algo é pola relevancia que lle dan ás historias amorosas, a todo este triángulo entre Briseida, Diomedes e Troilo, por exemplo. Todo iso non se considera que teña un oco neste Códice Rexio, que ten este sentido político tan forte. Curiosamente, esa será a idea cando chegamos á historia troiana bilingüe, cando se plantea no entorno de Pedro I facer outra historia troiana. Para que queres outra historia troiana se xa tes un manuscrito espectacular? Bueno, pois porque nese manuscrito Rexio espectacular faltaban precisamente todas esas historias de amor que, probablemente nun contexto menos cargado políticamente, resultaban moi interesantes. Se no caso da historia troiana, da crónica troiana de Afonso XI, tiñamos un manuscrito de gran tamaño e con 70 miniaturas, aquí temos un manuscrito un pouco máis pequeno, máis humilde no seu soporte, porque mestura pergameo e papel, pero para o que se terían concebido, polo menos, porque iso é o que vemos no que temos agora, 167 miniaturas. Isto está moito máis cerca dos ciclos deses manuscritos italianos que mostraba antes, que teñen en torno a 200 miniaturas. Lamentablemente, por todos estes azares da historia deste manuscrito, só 7 chegaron a completarse e quedaron 4 debuxadas. Todas están na sección en castelá. Na sección en galego deixáronse os ocos para facer esas miniaturas, é dicir, que había a ambición de completar un ciclo tan amplo. Entón, de novo, para reflexionar o, digamos, poder cultural desa nobreza galega a cabalo entre Castela e Portugal. Podemos facernos unha idea de como lucirían algunhas desas miniaturas porque as temos no Códice Rexio do Escorial. Aquí, por exemplo, iría esa figura do mundo, é dicir, un mapa mundi, que axudaría a situar os lectores deste manuscrito onde está Troia, por que Troia é tan importante, porque en realidade os gregos son europeos e os troianos son asiáticos, por iso hai que explicar todo isto. Pero o que si tería moitísimo desenvolvemento e o podemos deducir polos ocos onde están,
Son todas esas historias amorosas, non? Das que falaba, pero tamén outros aspectos incómodos da tradición clásica. Porque a tradición clásica, claro, non é só que sexa un repositorio de historias nobles e extraordinarias e tal, senón que tamén é un repositorio de conductas moi disruptivas dende o punto de vista da moralidade cristiá. E claro, evidentemente, iso era de moito interese, non? Para un público medieval. Daí que, por exemplo, neste manuscrito se pensase representar un tema case tabú, non? Como é o asasinato dos fillos de Medea a mans da súa propia nai, non? O sea, non podemos pensar nun crime máis horroroso que o do parricidio. Neste caso, é tamén nun manuscrito italiano contemporáneo no que atopamos este tema representado, que nos permite imaginar como tería sido, tal vez, esta representación deste tema tan chocante, non? No caso de Medea hai un interese especial, non? Medea, esta muller feiticeira que namora de Xasón, o da expedición dos argonautas, axúdalle a conseguir o velo de ouro. Todo isto forma parte do prólogo da Guerra de Troia como tal, non? E aquí ten un desenvolvemento extraordinario. Estes 4 ocos que vemos aquí estarían destinados a representar os feitizos de Medea. Como Medea vai recoller ervas polo monte, como fai as súas pócimas. Isto non ten paralelo en ningún manuscrito de temática troiana en Europa. En ningún. O curioso de todo é que no caso da historia troiana, cando se plantexa introducir todos eses materiais mitolóxicos complementarios a partir da Xeneral Historia de Afonso X, o que se usa, ademais, como tamén demostrou Ricardo Pichel, non é só a propia Xeneral Historia, senón unha versión sen censurar da Xeneral Historia, na que estes aspectos aínda están máis potenciados. Entón, outra das imaxes que aparecería e que se tivese completado tamén sería única na tradición medieval clásica europea é, de novo, no caso de Medea, como Medea mata o seu propio irmán, Absirto, cando fuxe con Xasón. Para que non nos persigan, o que ela fai é secuestrar o seu propio irmán e matalo e, ademais, descuartizalo e ir deixando partes do seu corpo para que, cando teñan que recollelas, vayan perdendo tempo e eles podan chegar ao barco e embarcar. O sea, é unha historia totalmente truculenta, non? Entón, temos o oco e a rúbrica dese capítulo que di como Medea se apartou e degolou seu irmán Asquito. Asquito dá. E leixou a cabeza e levou o corpo, non? É dicir, que sería eso, un manuscrito que de ter sido completado sería unha cousa alucinante. Pero que, ademais, este manuscrito ocupa un lugar tamén especial dentro da tradición clásica europea. Tamén, igual que Rocío quere poñer a tumba de Fernando II no lugar que lle corresponde na historiografía, eu querería que a historia troiana bilingüe ocupe o lugar que merece como o primeiro manuscrito no que se representan as heroidas de Ovidio. Porque este outro dos materiais que se incorporan para completar a historia, esas cartas das infelices amadoras, como din no texto, que é un material ovidiano que está traducido na Xeral Historia de Afonso X, pero que aquí estaría acompañado de imaxes. E serían as máis antigas. Os exemplos que conservamos son todos de finais do século XIV, moi posteriores. Só unha delas chegou a completarse, que esta, aquí non aparece unha muller enviando unha epístola, senón que é o propio Xasón que recibe a carta da raíña agora non me sabe o nome, outra muller coa que Xasón
namora antes de coñecer a Medea, non? Ben, para completar un pouco este panorama, entender como se pode completar un pouco este panorama, por que en Galicia existe a ambición para realizar esta obra, temos que mirar a outro manuscrito precisamente da Xeral Historia de Afonso X, da traducción galega da primeira parte da Xeral Historia de Afonso X, que se conserva no Escorial. Este manuscrito ten unhas características moi semellantes ás da parte galega da Historia Troiana bilingüe, e, curiosamente, en varias das súas páxinas inclúe estas anotacións. Deus manteña Nuno Freire. Amén. Quen é este Nuno Freire? Durante moitos anos se creu que era Nuno Freire I, é dicir, o pai de Fernán Pérez de Andrade. Hoxe consideramos que en realidade é Nuno Freire II, o mestre de Cristus do que falaba antes, é dicir, o irmán maior e coa carreira moito máis destacada que Fernán Pérez de Andrade, o bo, que en realidade era un segundón, era un cabaleiro menor. E aquí entramos na cuestión persoal. Probablemente Pedro I non tiña unha relación moi boa co seu pai, Afonso XI. E probablemente Fernán Pérez non tiña unha relación moi boa co seu irmán Nuno Freire. De aí que, digamos que esta necesidade de facer outras Troias ten que ver tamén con esas historias persoais nas que é preciso afirmarse fronte ao que xa hai. E, bueno, vou rematar cunha especie de coda. Como dicía, aquí estamos na illa de San Simón, escenario dunha terrible posguerra, e aquí tamén podemos falar dunha posguerra, para entender por que todas estas historias familiares están tan vencelladas á Guerra de Troia. Que é o que hai na Guerra de Troia que parece que está como interrelacionado con todas estas trayectorias individuais. O Códice Rexo de Afonso XI remataba con esta grande miniatura toda a páxina. É a historia da morte de Ulises. Ulises, de acordo coas tradicións medievais, ten dous fillos, o que xa coñecemos, o fillo de Penélope, Telémaco, pero tamén outro fillo lexítimo que ten con Circe, con esa bruxa ou feiticeira coa que vive moitos anos nunha illa tamén. Este Telégono, cando se fai adulto, consigue que a súa nai lle revele a identidade do seu pai. Entón, decide ir coñecelo. Que ocorre? Que a Ulises lle fora profetizada a súa morte, e lle dixeran, o teu fillo vaite asasinar. Entón, o que fixo Ulises, descoñecendo a existencia de Telégono, é pechar nunha prisión a Telémaco e construir unha fortaleza inexpugnable na que protexerse el de calquer tipo de incidente. Cando Telégono chega alí, non sabendo nada, e sendo ademais moi impetuoso porque é moi novo, monta unha gordísima, quere entrar, saen todos os gardas, el fai unha escabechina e entra no castelo. Ulises, alertado, sae a facerlle fronte e o fillo mata o pai sen saber que está matando o pai que quería coñecer. Ulises ten unha agonía na que convoca os dous fillos e lles di: todo isto por culpa miña, porque fun eu en realidade o que creou esta situación, perdoádevos entre todos e repartídevos o poder. Claro, esta miniatura para Afonso XI debía de ter un significado especial, porque Afonso XI tiña un fillo lexítimo que era Pedro e tiña unha recua de fillos ilexítimos entre os que estaba Enrique, que acabaría sendo rei. É dicir que
esta idea non de goberno ideal e de boa relación entre os dous irmáns nunca sucedeu. Bueno, aquí temos unha imaxe dese momento no que Ulises pide que os dous fillos se leven ben. Por iso é probable que cando estala esa guerra cuasi civil, Pedro I mirase esta imaxe do lamento do rei Príamo pola caída de Troia, tamén sentindo que esta imaxe lle estaba a falar a él, non? Esta imaxe do rei coa corona caída, mesándose os cabelos, é unha imaxe moi poderosa, non? Que, como ven aquí, é unha das que está máis afectada por esa destrucción, ese incendio posterior, a auga que caeu, etc. Pero, sen embargo, a roda da fortuna que está ao lado, que nos fala desa idea de Troia como un exemplo de como os poderosos poden caer, o rostro da deusa Fortuna sí que parece que está borrado intencionadamente. Eu sempre que vexo esta imaxe non podo evitar pensar no rei Pedro lamentándose pola súa mala fortuna, porque el tendo todo ao final acabou sen nada. Tamén acabou case sen nada Nuno Freire de Andrade porque coa derrota das tropas fernandinas e a firma dun tratado de paz entre Castela e Portugal, a súa época de esplendor na corte portuguesa tamén chega ao seu fin. E ao final retírase de Galicia en 1372, pode que por iso este manuscrito acabe aquí, neste folio, sen rematar nin sequera a copia do texto, e acabará morrendo e sendo enterrado en Tomar. Non sabemos realmente que pasa con este manuscrito. Cabe a posibilidade de que este manuscrito, despois desa derrota portuguesa, acabase en mans de Fernán Pérez de Andrade. Por que Fernán Pérez de Andrade quería outra copia da historia troiana? Pois porque esa, que estaba tan connotada de petrismo, a él non lle gustaba. Entón, aquí teño un fragmento da pasaxe na que se fala da reconstrucción de Troia despois da primeira destrucción. Probablemente Fernán Pérez de Andrade quería unha Troia para el mesmo. Claro, se a comparamos coas outras dúas Troias precedentes, pois non é un manuscrito tan esplendoroso, pero é unha das xoias da nosa literatura medieval. Como queira que fose, cando a principios do século XV, Gutiérrez Díez de Games, que probablemente era de orixe galega, escribe a biografía de Pero Niño, conde de Buelna, que se chama El Victorial, recorda, insire no medio varios contos, o que el chama varios contos. E un deses contos ten que ver co heroe Bruto, o conquistador mítico de Inglaterra, e cando fala da trayectoria de Bruto, di que Bruto pasa por Galicia, di aquí, e yendo por la mar aportó Alfarón, donde agora llaman La Coruña. E el señor de Galicia era del linaje de Troya, que truxeran allí su padre niño pequeño cando Troya fuere destruída. É dicir, ao final parece que esta asociación tan constante da nobreza galega co tema de Troya acabou por xerar esta conexión casi imaginada, esta xenealoxía imaginaria pola que os galegos descendemos tamén dos troianos. Pois moitas gracias.